Chega o duelo. Alerta Mos. Este domingo ás 5 en Cerqueirás. Vídeo no campo de fútbol. Disfruto en YouTube, Facebook e Google Plus con Minuto 91. Este domingo, o duelo. Ganou o Mos. Daquela ganou o Mos, se non me equivoco, ganara 1-2, se non me equivoco. Supoño que sí, normalmente, pois hai, sempre se lle quere gañar, non? Sí. O que forma parte do concello, claro. O Alerta é o peixe chico, non? Como o seu grande que é o xoca co nome do concello, pero Alerta é o... Sí, bueno, é un equipo como do concello de Mos. Según o tempo, pois, depende se compites mellor ou peor, non? O que estés adaptado, non é o mesmo xogar en herba artificial que en terra. No derbi, aunque se perdan todos os partidos, gañar ya ao rival próximo, e aquí cerca sempre non queda para sempre, non? Mais aproximanse os puntos do Mos, porque o Mos, se non me equivoco, debe de levar 12 puntos ou 13 puntos. Sí, o Mos vai arriba, en cabeza, así vai despois do Arbo e do San Salvador de Budiño. Vai terceiro, exactamente. A ver. A ver, un resultado xa para rematar. Que resultado gustaría que se dera? Por min que fora un 0, inda que foran fora de xogo. Que queres que che diga? Ni máis ni menos, pero iso hai que ver o partido. Tamén, según o transcurso do partido, pois saldrá mellor, saldrá peor. Lóxicamente eu quero que gane o Alerta.